Homer, boa tarde. Hola, ¿qué tal? Nora boa. Gracias. Homer, como se foron logo esas probas? Estás satisfeito? Sí, bastante. Eran complicadas, pero... Eran difíciles, sí, non? Algo. Había que dedicarle tiempo para sacar boa nota. Bueno, pero creo haber entendido anda, que... Anda, non me digas que lle dedicache tempo. Sí. Sí? Sí, Recoñeces ter estudado? sí, bastante. Non és daqueles que di, eu non fixe nada. No. Como el segundo de bac non pasa, non? A fórmula para conseguir boa nota é estudar. Muy Si ben. non estudas, non vas a sacar boa nota. E é verdade que foi unha xornada marcada pola alegría de ti mesmo, da familia e dos amigos. Sí. A familia... Estamos bastante contentos. A familia está contenta? Sí, bastante tamén. Ben pode estalo. Porque Homer é o primerizo, non? Da familia. É o fillo maior ou non? Sí. Sí. Entonces venimos pequenos e que alegría ter o irmán maior xa cas probas aprobadas. Sí. Menuda festa o venres, non? Amigas e amigos, Homer Mohamed estivo tamén con nós aquí no programa Proxecto Neo antes de facer esas probas, e antes de facer esas probas xa apostamos polo seu éxito, mas hoxe precisamente queremos tributarlles a nosa homenaxe porque deixaron nun listón moi alto os neofalantes. É unha felicitación para eles, naturalmente, unha felicitación para as familias, unha felicitación tamén para o conxunto do seu profesorado. E contanos, recorda a nosa audiencia cando viñeche para esta terra. Iso, insiste. Recórdalle a nosa audiencia que mérito ten esa calificación que nos fixo bailar de alegría. Pois eu vin ao principio de 2008 e despois vimos en Saria, ali nos puxeron profesores para estudar castelano e galego, entón dentro de 8 ou 9 meses xa sabían falar castelano e galego tamén, entón despois xa estaba en terceiro. Porque insistimos que tú chegaches aquí a España sin saber nada de español ni de galego, nada. Pero dille de onde viñeche. De Pakistán. Dille a esa xente que di que a integración que é imposible, que non se pode, que leva moito tempo, que é un grande esforzo. Dille de onde viñeche. Pois que están moi equivocados e pensan que é imposible. Eu creo que co esforzo podes conseguir o que queires. Pois así. De onde ves? De unha familia? Ao chegar a Sarria, contalle a que se dedicou a familia. Construcción. O meu pai traballaba na construcción e de repente houve un xiro e deixouse a planicie do sur de Lugo pola costa. Sí, por Burela. De Saria, salto para Burela. Por qué? Contalle a nosa audiencia por qué. O traballo de construcción estaba moi mal. Entón, meu pai, que sabía tamén o de restaurante, pensou en eso e vimos para Burela, a ver, para probar sorte. Entón, abriu un restaurante en Burela. Sí. Onde Homer algunhas veces fai de relacións públicas. Sí. Chama de relacións públicas, pero traballa. Entón relacións públicas tamén non é traballo.